Galicia, con 2 millóns de hectáreas de monte, case un 75% da súa superficie, é unha rexión eminentemente forestal. Podemos falar do que representa o primeiro o monte, que son os 2 millóns de hectáreas. Galicia ten 3 en números redondos, ou sea que casi que o 75% do noso territorio é un espazo forestal. Eso non quere decir que todo o monte, que todo o espazo forestal este arborizado. Hai moitas superficies rasas ou moita superficie que despois quizás poderemos matizar que non pode estar aproveitada. Polo tanto, o monte ocupa unha parte fundamental de todo o territorio galego, de todo ese monte productivo, que é aproximadamente 1 millón de hectáreas, é dicir, a mitade deses 2 millóns. O eucalipto ven supoñer o 40% desa superficie. Se o comparamos coa totalidade da superficie galega, é moito menos, non chega ao 20%. Aínda que ocupa tan só un 17% da superficie forestal de Galicia, existe unha visión distorsionada sobre o eucalipto na nosa comunidade. A percepción do peso e da importancia do eucalipto, ou digamos, a cercanía, o ver que a impresión de que temos demasiado eucalipto, é porque prácticamente todos os galegos vivimos na calle maior de Galicia, que é a autopista que recorre dende Ferrol hasta Tui. E aí é onde se concentra ao redor de toda desta fachada o eucalipto. Sin embargo, en enormes territorios forestais do interior non hai eucalipto. A percepción da ciudadanía é sempre que o temos moi enriba, é o mesmo que pasa con Portugal, que un recorre Portugal e parece que Portugal está cheo de eucaliptos. Por que? Porque o recorremos pola fachada atlántica e aí é onde se concentra na parte norteña todo o eucalipto. E a impresión é que está todo cheo de eucalipto, cando a realidade forestal non é así. Efectivamente, a realidade é outra. O eucalipto ocupa únicamente un terzo da superficie arborada de Galicia. Produce, sen embargo, case o 60% da madeira de toda a comunidade. Temos un tercio da superficie arbolada que son frondosas autóctonas, castiñeiros, carballos, abedules, etc., que apenas están producindo, a pesar de ser un tercio da superficie arbolada, apenas están producindo un 3% do valor do monte. Aí temos que traballar moitísimo para dar valores ás frondosas. Temos os piñeiros tamén son máis ou menos un tercio da superficie arbolada, que teñen unha cadena de valor moi positiva, asociada cos aserraderos e coas fábricas de taboleiros. E despois temos o eucalipto. O eucalipto, ahora mismo, ocupa tamén prácticamente un tercio, porque serían 3 tercios prácticamente a superficie arbolada, un de frondosas, outro de piñeiros e outro de eucaliptos, e ese tercio de superficie arbolada dos eucaliptos nos está producindo o 60% da madeira de Galicia. E incluso, se o vemos a nivel nacional, estaríamos falando de que o 1,7% da superficie forestal española, que serían os nosos eucaliptales, producen a cuarta parte da mitad da madeira de España. O sea que, nese sentido, vemos que sí é moi relevante a nivel socioeconómico a produción de eucalipto. Estamos falando, probablemente, dunhos 200 millóns de euros que quedan nas familias do rural, en propietarios particulares e en comunidades de veciños comuñeiros, que suponen un montante de cartos prácticamente igual a todos os fondos europeos que se gastan, que se invirten no rural galego durante un ano. A pesar destas cifras que avalan a súa relevancia socioeconómica, o eucalipto segue a ser unha especie estigmatizada. Neste primeiro Ponteverde trataremos de analizar moitos dos mitos que rodean a esta árbore para saber se teñen algún tipo de base científica ou, pola contra, se trata únicamente de prexuízos infundados. Vaiamos un por un. Malia que leva case que 2 séculos con nós, nas últimas décadas o eucalipto bótaselle a culpa da maioría dos males, como feito de ser considerado unha especie invasora, premisa coa que a comunidade científica non concorda. Non hai tal carácter invasor. O eucalipto en Galicia hai moitas especies, probáronse máis de 50 especies en Galicia, prácticamente todas medraban aquí, que creo que únicamente había escaso crecimiento do Eucalyptus citriodora, porque é un eucalipto típico das zonas secas de Australia, non? Entón, aquí vanse mellor os eucaliptos que veñen da parte sur de Australia ou da isla de Tasmania, fundamentalmente.
Entre estes eucaliptos, os que mellor rendimento dan en Galicia, pois podemos destacar ao Globulus e ao Nítings, non? O Globulus é o máis antigo de presencia en Galicia, é un eucalipto que ten unha mala reproducción por semilla, a non ser cando o suelo está desbrozado previamente ou queimado previamente. Entón, non existe prácticamente ninguna alteración. Volvo a repetir, os eucaliptales do meu abuelo están plantados desde máis de 100 anos e non avanzaron nin 10 metros sobre o prado que tiñan ao lado e sobre os cultivos que teñan ao lado. Non é unha especie invasora, polo feito de que debaixo dos eucaliptos medran outras especies. E ademais o eucalipto é unha especie de luz, é dicir, se abandonáramos un eucaliptal sin ningún tipo de xestión, fora medrando esos árboles, alcanzaran a edad adulta e foran morrendo, serían sustituídos non por eucaliptos, porque tendrían sombra, sino que irían salindo os carballos, os castiñeiros, outras especies autóctonas debaixo do eucaliptal. Por lo tanto, eu penso que non é unha especie invasora de por sí, si é unha especie en expansión, porque se cultiva, porque despois dos lumes regenera moi ben, e se iso non se xestiona pode dar problemas, pero é un problema de xestión, non de que a especie sea mala. Quizá este feito, a súa capacidade de rexeneración tras os lumes, estea detrás doutro dos mitos máis estendidos e inmerecidos sobre o eucalipto, o respecto da súa presunta capacidade incendiaria. Vamos a ver, con o tema dos incendios, eu penso que o primeiro que temos que mirar son os datos. Eso penso que de todos os mitos ou a mala fama que pode tener o eucalipto é o máis injusto. Os datos nos amosan que nos últimos 30 anos, de cada 100 hectáreas que arden en Galicia, 85 non teñen eucalipto. Os eucaliptos están normalmente por debaixo do 15% da superficie queimada. Creo que é un dato o suficientemente relevante como para que este en conocimento da sociedade, non? E que teñese tranquilidade de que o eucalipto non está contribuindo ao tema dos incendios forestales, e máis, se mañán elimináramos todo o eucalipto de Galicia, en vez de arder 100 hectáreas, nos arderían 85, por así decirlo. E parte desas 15 que non teñen eucalipto, que tiveran outra especie, iban a arder tamén. O sea que o problema dos incendios forestales non se resolve eliminando o eucalipto. Se resolverá con outro tipo de medidas, con ordenación forestal, con prevención, con un medio rural sano, onde tamén haxa prados, cultivos, terras de labor que interrumpen o que é a continuidade do combustible, un rural vivo, un rural en produción e un sector forestal dinámico tamén en produción e con xestión forestal sostible. Iso vai a ser o que nos vai permitindo a solución do problema dos incendios, máis alá de si esta especie ou aquela outra especie. Pero por que entón, con estes datos, se soe poñer o foco sobre o papel do eucalipto nos incendios? Esta falsa concepción tan estendida pode deberse ao feito de que presenta unha maior velocidade de propagación das lapas, aínda que soamente cando se trata de lumes de copas, algo moi pouco habitual. Ten tamén un fundamento. Cando hai un fogo de copas, o eucalipto é unha planta que, en ese sentido, os que teñen que apagar os incendios non a queren ver nin en pintura. Porque cando hai un fogo de copas, desde a copa, o eucalipto manda sementes a larga distancia, libera unha serie de sustancias orgánicas que arden tamén bastante, como son os terpenos e outros polifenoles, e iso contribuye a incrementar enormemente a dificultade de apagar o incendio e a temperatura que se alcanza. Mais o fogo de copas non é o normal, e ademais, cando un fogo se inicia, non se inicia na copa, iníciase normalmente no matorral, no matagueira que está no solo. Unha masa de eucalipto, igualdade de circunstancias con outras masas autóctonas, si é verdad que unha vez que empeza o lume pode ter unha velocidade de propagación maior, pero estamos falando dun 15, un 20%. E tamén se pode demostrar, e aí están os modelos de combustible, que unha masa, por exemplo, moi densa de Quercus pirenaica, de cerquiño, pode ter unha velocidade de propagación superior a un eucaliptal que este espallado e rareado. Depende moito das condicións da masa e da xestión, máis que do factor especie, pero si é verdad que a igualdade de condiciones, moitas veces o eucalipto pode ter unha velocidade de propagación maior do lume, pero que tampouco estamos falando de que sea o doble nin o triple, unhas diferencias dun 15-20%.
Nas comarcas do norte de Lugo e Coruña, onde máis do 80% da superficie forestal é eucalipto, non se rexistran apenas incendios, o que pon de manifesto que non se trata dun problema de especie, senón de xestión. Que ardan máis ou menos que outra? Home, vamos a ver, pois todas as especies liñosas arden, todas, en maior ou menor circunstancia. Claro, decir que o eucalipto é o responsable dos lumes, pois, aparte dun erro científico, penso eu que é unha ceguera, no, do que existe en Galicia. Nas partes máis productivas de eucalipto, pois, se dan as circunstancias contrarias, prácticamente non hai lume. Falamos agora da relación do eucalipto co chan para ver que hai de certo ao respecto dos seus presuntos efectos negativos sobre os solos. Vexamos como inflúe na acidificación dos terreos. No hai ningún dato que indique que unha especie acidifica el suelo, porque los datos que tenemos en este momento publicados en toda la bibliografía mundial es que el pH de los suelos no depende de la vegetación. Tenemos una publicación publicada precisamente ahora en junio de este año que te voy a presentar aquí, que es el mapa del pH de los suelos de España. El mapa de pH de los suelos de España. Esta publicación ha salido ahora, en junio de este año. El pH de los suelos de España es muy variable, como los pH de los suelos del mundo, y siempre es entre mayor de 8, pH 8, a menor de 4 o menor de 5. Eso significa que los suelos de España, que aparecen aquí en rojo, Galicia, y en algunas otras zonas, tienen suelos ácidos. Es una cuestión de roca y de clima, independientemente de la vegetación, porque a nadie se le escapa que eucaliptos, pinos y otras especies hay en toda España. Y sin embargo hay zonas de España, las más áridas generalmente, o con roca calcárea, que tienen un pH mayor de 8. Y es un pH fijo, rígido, que puede estar cientos, miles de años. Es decir, tú mides el pH de un suelo hoy, en el mundo, y el pH del suelo te sirve durante años y años y años. ¿Por qué? Porque es una cuestión de la roca, el material original, que aporta una serie de cationes básicos al suelo. Y un clima. Si el clima es muy lluvioso, se lavan e o suelo se acidifica. O eucalipto o que fai é unha serie de actuacións que son evidentemente acidificantes, como calquer planta respira. Por tanto, ao respirar vai a producir anhídrido carbónico. Por outra parte, o eucalipto tamén perde follas, perde raíces que morren, e esas raíces e esas follas que morren tamén actúan como un axente acidificante. En ese sentido, como todo ser vivo, como todo organismo, vai a ter unha actividade acidificante. Pero tamén ten outro contrario. O eucalipto, normalmente, como os solos de Galicia son pouco profundos, a roca nai, a roca que é o origen do solo, está cerca da superficie, está a menos dun metro. E, por tanto, as raíces do eucalipto penetran e interactúan con esa roca e ten unha propiedade importante do eucalipto, que é que excreta moitos ácidos orgánicos. Ademais de anhídrido carbónico, do CO2, tamén excreta ácidos orgánicos. Esos ácidos orgánicos atacan aos minerais da roca, liberando os catións en ese sentido e mellorando o pH do solo. Por tanto, o balance de pH final entre o que fai, podemos decir que ten un efecto acidificante e un efecto de remontada da alcalinidade. Precisamente os eucaliptos absorben moitos nutrientes, esos nutrientes suben á planta e volven a ser devoltos cando cae a folla, cando cae a corteza, cando cae as ramas, e se incorporan de novo ao solo. E, por tanto, o pH do horizonte superficial normalmente é ou ben no mesmo orden do tampón aluminio, como calquera outro solo, de robledal ou de calquera outro solo de pinar, mais con ese aporte que fai o eucalipto, porque o eucalipto é máis agresivo con esos ácidos orgánicos para os minerais da roca. En ese sentido, podemos decir que o eucalipto non só non acidifica, sino que favorece a formación do solo. Ao fío deste argumento desmontamos outro mito, xa que lonxe de degradar o solo, o eucalipto axuda a súa conformación, acelerando a alteración da rocha e transportando nutrientes á superficie a través da raíz. Precisamente por tratarse dunha especie frugal, consume menos do que devolve ao solo. Los bosques realmente, aunque el suelo no tenga nutrientes, las especies forestales son frugales, apenas comen.
mientras que los cultivos sí comen, hay que darles nutrientes. Pues bien, en Galicia, con esta situación de suelo pobre, hay una alta productividad. Tanto las coníferas como los eucaliptales o cualquier especie, si casi cualquier cosa que ponemos en Galicia forestal tiene alta productividad, sencillamente porque son especies que no piden, no tienen demanda de nutrientes. Aquí tenemos el eucalipto concretamente come, por eso yo pongo aquí la madera. Vamos a suponer que una madera de eucalipto es talada cada 10-12 años, como en este momento es la demanda, que un bosque, este es un árbol grande, pero un bosque de eucalipto con una producción media en Galicia, en la provincia de Pontevedra, que pueden ser 20 metros cúbicos, que es mucho, hectárea año, en otras zonas es mucho más. Una producción media de eucalipto de 20 metros cúbicos por hectárea y por año, en una zona modelo como la provincia de Pontevedra, tiene una demanda neta en calcio, magnesio, potasio y sodio, que son los que represento aquí, calcio, magnesio, potasio y sodio, pues de 31-30 kilos hectárea año, ordenado ahí. Esa sería la demanda neta del árbol, pero es que el árbol devuelve. Y por lo tanto, como el árbol devuelve hojas, y ahora hago otra recomendación, si en la tala del árbol, cuando al cabo de 12 años lo talan y se lo llevan, porque lo que se llevan es de calcio 6 y de magnesio 6, si se llevan el árbol y dejan todos los restos, los residuos de la tala bien triturados, pues la demanda de nutrientes realmente en una plantación es mínima. ¿Por qué? Porque tú dejas los residuos de la tala, que son muy importantes. Es decir, de una demanda de 31, finalmente la demanda neta, por la devolución, con todas las devoluciones, cortezas, ramas y demás. Si todos los productos de la tala se devuelven al suelo triturados, no solamente devuelves materia orgánica, sino que restituyes parte de los nutrientes en lugar de quemarlos. Tras acreditar cientificamente a baixa demanda de nutrientes, analizamos o consumo de auga dos eucaliptais. Novamente o balance entre consumo e devolución está compensado. O consumo de agua é evidente que é certo. Ningunha planta produce se non ten un suministro de agua importante. O eucalipto, como toda planta, basa a súa produción en unha gran cantidad de agua que consume. Mais, cando se ve as cifras reales, o estudio o fixo fai moitos anos a profesora Calvo de Anta, cando se ven os datos reais resulta que o eucalipto en Galicia absorbe moita menos agua da que se perdería se non estuvera o eucalipto. É dicir, que a chuvia de Galicia é máis que suficiente para suministrar as necesidades do eucalipto e, ademais, para dar un exceso de agua de escorrentía que vai directamente ás aguas. Outra cousa sería se a pluviometría fora máis suave, menos importante, porque entonces pode ocurrir que as necesidades non sean cubertas pola pluviometría. En este caso, podríamos encontrarnos con algunha situación de carencia. Os estudios que se fixeron en moitos sitios supoñen que cando cortamos un eucaliptal incrementase a cantidad de agua en uns 200 milímetros, a cantidad de agua disponible nos ríos. Mas, insisto, en este caso en Galicia nunca temos un problema de falta de agua, temos un problema de mala distribución da agua. É dicir, que durante o verán a pluviometría é moito máis baixa, mas o eucalipto ten un montón de estrategias ecolóxicas para estas situacións. En primeiro lugar, que o eucalipto é capaz de cerrar os estomas, reduce, por tanto, a demanda de agua, eso sí, non produce tanto, evidentemente, porque non ten agua óptima, pero é capaz de sobrevivir largo tempo sin que exista un contenido de agua suficiente. Por outra parte, o eucalipto ten outra estrategia moi interesante, que é que o seu tronco largo favorece a captación de brumas e a captación de rocíos. É o que se chama as condensacións ocultas. En ese sentido, pues, por así decir, ten unha prima, ¿no?, de agua que non existiría se non estuvera, que non se captaría se non estuvera. Por tanto, podemos decir que en Galicia, claramente, non hai situación en donde o eucalipto seque o solo. Mais sí, é evidente que tan pronto como teñamos unha veta de agua superficial, de pequeno caudal,
pois pode cerrala, extraer a auga e incluso eliminar pois, pequenas fontes ou pequenos lugares. Isto que significa? Que o importante é non pensar no eucalipto, o importante é onde o poñemos. É dicir, hai que planificar e non poñer nunca o eucalipto en unha zona en donde teñamos pois, unha surxencia de agua ou uns pozos ou unha reserva hídrica de pequeno contido. Daí a importancia de planificar os terreos idóneos para cada plantación e a diferencia de produtividade entre os solos máis húmedos do norte de Galicia e os máis secos do sur da provincia de Pontevedra. Por eso la provincia de La Coruña, y concretamente este entorno de Santiago y más al norte, tiene vocación de prado, también algunas zonas de Lugo, por supuesto, con pizarra, porque tiene reserva de humedad y puedes poner prado. Eso significa que los suelos no se secan, o al menos en verano, mal que bien van viviendo. Eso significa que puede vivir muy bien el eucalipto y producir mucho más, porque está húmedo, y puede vivir el prado, y la competencia a veces es con el prado. El eucalipto crece mucho más. Aquí ya no crece, el eucalipto ya no crece, por eso te pongo esta foto, conviviendo, porque el suelo es húmedo, y es una foto tomada en verano, en una cima con suelo delgado, conviven, luego el suelo es húmedo. Y donde es húmedo, vale todo. Y puedo discutir, pongo prado, pongo roble, si el suelo es espeso, pongo castaño, ¿qué pongo? En estas zonas el eucalipto tiene una productividad altísima, incluso compite favorablemente con algunos suelos de Tasmania. Aquí tenemos 40 metros cúbicos hectárea año, con facilidad. 40 metros cúbicos, quien dice 40, dice 45, dice 35. 40 metros cúbicos hectárea año en comparación con la provincia de Pontevedra más seca, que pueden ser 20, 15, 20, 25, 40 metros cúbicos hectárea año es una productividad tan grande que es muy golosa, muy golosa. Encima los suelos no se secan y, por lo tanto, el suelo es profundo, reserva de humedad importante, aquí vemos el suelo húmedo la mayor parte del verano, también llueve más. Eso significa que aquí se permiten el lujo incluso de tener explotaciones forestales grandes, más de 100 hectáreas en algunos casos, de manera que cada año cortan 10 hectáreas, por ejemplo, le quedan otras 90. Dentro de 10 años vuelven a cortar, todos los años cortan 10. Por lo tanto, todos los años tienen una cierta productividad. Corto 10, año que viene otras 10, año que viene otras 10. Entonces tengo muchas hectáreas con una plantación productiva y por lo tanto compensa. Y eso significa que tanto compensa económicamente que aquí yo no perdonaría no limpiar, de hecho limpian. Por eso en estas zonas, en donde ya hablamos de una plantación ordenada, yo aquí hablo de la verdadera vocación silvícola, en la zona norte de Galicia, estoy poniendo el eucalipto, pero podría poner otra especie, el Lugo, el Eucalyptus globulus, que no se da bien por frío, se darían otras especies, de hecho están. Pero donde tú tienes una alta producción y encima un terreno con una propiedad amplia que te permite cada año hacer una corte y renovar cada 10, 12 años, es sostenible si lo cuidas bien. Plantacións sostibles e coidadas que manteñen o monte limpo e ordenado e garanten a biodiversidade e a convivencia entre especies. No caso das masas de eucalipto, hai esa cousa que debaixo do eucalipto non medra nada, e, sin embargo, se miramos ao redor, podemos comprobar que eso non é así, non? Que debaixo dos eucaliptos hai carballos, hai castiñeiros, hai fentos, hai zarzas, silvas, hai un montón de especies que tamén, por exemplo, están debaixo dos pinos, e tamén é certo que se fixéramos unha gestión moito máis intensiva desta masa de eucalipto polo tema dos incendios forestales e procedéramos a desbroces progresivos, habería menos diversidade, pero sería un efecto máis da xestión que da especie. Tamén é verdad que o eucalipto emite esas sustancias que se chaman alelopáticas, que cambian un pouco e inhiben según que o crecimento de según que especies, pero eu penso que ese efecto foi maior no pasado, que hubo unha adaptación das especies galegas, e hoxe en día prácticamente é imposible distinguir o sotobosque dun eucalital do sotobosque, por exemplo, dun piñeiral. O eucalipto é unha planta en ese sentido, primeiro moi frugal, non necesita grandes concentracións de nutrientes. Non ten nada que ver un eucalipto en necesidade de nutrientes, por exemplo, con un roble ou con un castaño. Tampouco, moito menos se pensáramos con un cultivo. O cultivo de millo, por exemplo, é o máis exixente en nutrientes. O eucalipto é unha planta frugal, que come pouco e a maior parte do que come o saca ou ben da roca
ou ven do aire. Do que ven, tamén do que ven ca chuvia, que chega a formar as augas superficiais. Entón, como é frugal, pode ter ao lado outro tipo de plantas. Outra competencia é a luz. Bueno, pois a luz, hai moitos sistemas de bosque que teñen copas pechadas, entón a luz non penetra. O eucalipto é normalmente un fuste alto que deixa pasar a luz. Por tanto, tampouco hai unha competencia desmedida de luz, se a hai, porque calquer planta máis alta sempre fai un efecto sombra. Mais temos tamén claro que o que fai a diferencia poden ser os nutrientes. Efectivamente, se hai unha densidade de plantas moi altas, os nutrientes hai que repartilos entre todas. E iso é o que fai precisamente se incrementamos moito a densidade. Claro, as plantacións fanse precisamente para producir madeira, non para producir outras cousas. Entón, é igual que se temos unha plantación de millo, non queremos que crezcan outras plantas, queremos que crezca o millo. Entón, precisamente, ese é o concepto que hai que ter. O eucalipto non é un bosque, o eucalipto non é un bosque natural, é unha plantación ou un cultivo forestal. En ese sentido, temos que comparalo cos cultivos, non comparalo cos bosques, porque non é un bosque. Podría chegar a ser un bosque se se silvestrara durante longo tempo, mas en este momento o que lle interesa ao silvicultor galego ou produtor galego é que teña produción de madeira. Ben, entón, en ese sentido, o eucalipto compite cas plantas, sí, mas compite de modo que as impida? Non, basta simplemente con que vexamos un eucalital bello, por exemplo, o eucalital de Viveiro, en donde temos plantas de eucalipto crecendo incluso abrazadas a robledais de gran tamaño. Como ven, os datos científicos desmontan os bulos que rodean o eucalipto. Aínda así, segue presente nunha parte da sociedade un debate interesado e sen fundamento contra esta especie, produto do descoñecemento ou da errónea xeneralización de experiencias negativas puntuais. O meu jefe, Francisco Guitián, decía, díxome. Era unha frase que él decía que cando non se aplicaban criterios científicos e se aplicaba o díxome, pois pasaban cousas raras. Efectivamente, a transmisión de experiencias que poden ser puntualmente negativas, mas a generalización científica non se sostén. A evidencia científica ten que ter unha demostración palpable e non dudas, nin siquiera pequenas condicións ambientais dun punto determinado que se generalicen a outros. Por exemplo, a veces han feito plantacións erróneas en zonas de cuarcita. Entón, vese que os árboles prácticamente non medran e vese tamén que incluso enferman con moita frecuencia, teñen moitas plagas. Lóxico, porque cando un non se alimenta é moito máis sensible ás plagas, non? E iso precisamente tamén xenera que en esa zona díganse que o eucalipto non vale para nada, que é un problema, o único que trae son plagas, etc. Pero iso é un cacho moi pequeno, unha superficie moi pequena, porque a superficie en Galicia de materiais cuarcíticos non chega nin a un 0,1% da superficie. E a plantación, como os forestales experimentados xa saben que aí non deben plantar, pois aí non plantan. Plantan eventualmente algún despistado, e dai veñen problemas despois derivados de correlacións que non deberían de facerse e que non se justifican, insisto, desde o punto de vista científico para a maioría do solo de Galicia. Compre lembrar que o eucalipto é hoxendía unha das especies forestais máis reguladas. Está restringido nas máis de 300.000 hectáreas de rede natura do noso territorio, nas masas de frondosas, nas zonas de protección de acuíferos, en terras agrícolas ou mesmo en entornos urbanos. Trátase da regulación máis restrictiva en materia forestal. O eucalipto penso que é a especie máis regulada de todas. Ten todas estas limitacións que vimos dicindo. Unha persona que abandone, por exemplo, a actividade agraria non pode plantar con eucaliptos os seus prados, as súas terras de labor. Si podría plantar outro tipo de especies forestales, baixo determinadas circunstancias, teria que estar 2 anos no banco de terra sin que ninguén
pedira para alquilar esas terras, etc. E si se podían plantar con carballos, con castiñeiros, con nogueiras, con ese tipo de especies, pero non con eucaliptos ni con piñeiros. Tampouco se poden cortar as masas de especies autóctonas e replantalas con eucalipto. Por exemplo, un propietario que teña unha carballeira a pode aproveitar con un plan de xestión, a pode cortar unha vez que chega a edad madura, pero non podería sustituíla con eucaliptos. E estamos falando da Red Natura que se está ampliando, vai chegar ás 400.000 hectáreas, aí tampouco se poden plantar novas superficies de eucalipto. Si se pode aproveitar o que xa está, pero non se pode incrementar a superficie con novas plantacións. A parte está todo o tema das distancias, dos 50 metros as casas e os núcleos habitados, dos 10 metros as beiras das carreteras. Estamos falando de que hai unha regulación moi estricta. A pesar de todas estas limitacións, en Galicia existen preto dun millón de hectáreas de solos pobres e rochosos, nos que só é viable o aproveitamento con eucaliptos. A súa plantación suporía unha importante recuperación de masas forestais para combatir a preocupante deforestación a nivel mundial. Por unha parte tenemos casi 1 millón de hectáreas del terreno de Galicia, que son suelos moi delgados, cuando non esqueléticos totalmente, con la piedra florando, e hai outro porcentaje de suelos que recogen estos materiales erosionados e, polo tanto, hai cerca de 1 millón de hectáreas con suelos moi delgados que hoy en día ya están aprovechados, muchos de ellos, y que han quedado en 400.000, porque en estos últimos años se han aprovechado para plantaciones, precisamente. Es decir, se ha reducido el matorral que veíamos en la foto anterior, que en muchas zonas se podría poner pinares e eucaliptales, ya se han aprovechado. O sea que del 1 millón de hectáreas ahora ya quedan unas 400.000 a matorral. Pero está claro que indudablemente nuestro relieve en gran parte del territorio tiene vocación forestal, hasta el punto que decimos que el 68% de nuestro terreno llamamos forestal. Terreno de Galicia es terreno forestal. Casualmente, en este momento en el mundo, la preocupación mayor es por la pérdida de masa forestal. La pérdida de masa forestal en el siglo XVIII, XIX y XX, sobre todo, hasta el punto de que ha alarmado a toda la sociedad científica. Primero fue la transformación para la agricultura en el siglo XVIII y XIX, y se talaron, en España también, se talaron muchísimos bosques de Europa para transformarlos para la agricultura, pérdida de masa forestal. Luego los bosques tropicales, que es una alarma en la que no quiero entrar ahora en mucho detalle, o simplemente señalarte que entre el año 85 y el 2005 la FAO había señalado que se perdieron de bosques tropicales el 25%. Bien, pero es que hasta el 2015, la pérdida ya es el 62%. Es decir, la pérdida de bosques tropicales es algo alarmante y con ello, obviamente, la pérdida de fijación de carbono. El mundo está preocupado por la pérdida de masa forestal. No se habla del cultivo, se habla de masa forestal, y por eso desde los años 80 hay una tendencia a incentivar la plantación forestal incluso a costa del cultivo. Y de hecho en los años 80 se incentivó a algunos agricultores a que abandonasen el cultivo con prestación, obviamente, con un pago económico, que abandonasen los cultivos porque se requería un incremento del bosque. Desde que hablamos del cambio climático, esto se ha convertido en letras mayores. Las plantaciones forestales ahora son ya un reclamo para fijación de carbono. Fixación de carbono moi relevante en superficie, pero máis se cabe no chan. Destaca especialmente o papel de Galicia como sumidoiro de carbono, posto que os nosos solos contan cunha capacidade de fixación moi superior ao resto de España, tal e como establece un estudo científico publicado en xuño deste mesmo ano. Os solos de Galicia son humíferos, fuertemente humíferos, y por tanto la fijación de carbono en los suelos es enorme comparado con las otras regiones, incluso con regiones, está en gris, incluso con las otras regiones con tal superficie forestal. Eso quiere decir que tenemos una riqueza que hay que cuidar, que tanto en madera como en suelo, la riqueza forestal que gestiona o que mantiene esta cantidad de carbono en los suelos forestales de Galicia es importantísima, y de hecho este trabajo ha sido nominado como uno de los de mayor lectura y salió en junio, precisamente por este dato, la cantidad de carbono, de sumidero carbono, en los suelos forestales de Galicia. Todos estes argumentos deberían ser suficientes para superar un debate xa desfasado sobre eucalipto sí ou eucalipto non, para centrarnos na riqueza forestal do noso territorio como factor clave na loita contra o cambio climático e no desenvolvemento socioeconómico de Galicia.